O Concello de Barbadás recupera o ciclo cultural Noites Bárbaras e incorpora como novidade a colaboración dos negocios hosteleiros do municipio. O remate dos espectáculos na Casa da Cultura Manuel María, o público poderá gozar de agapés cortesía de distintos bares e restaurantes de Barbadás. Son 4 actividades que están francamente bonitas, que vai detallar agora o concelleiro, pero ademais deso quero facer fincapé nunha cuestión. Queremos coordinar as actividades culturais tamén ca potenciación do que é a vida económica social do noso concello, porque ao final colaborar coa hostelería a través da cultura creo que repercute no tecido empresarial. As citas comezarán ás 8:30 da tarde e a entrada será de balde. As invitacións poderán recollerse na Casa da Cultura durante a propia semana do espectáculo. O 13 de marzo terminaría o 24 de abril. Son 4 actuacións que son todos os viernes. Empezaríamos o 13 de marzo con Pablo Meixe, que é un monologuista galego, inda que traballa fora de Galicia. Seguiríamos o día 27 de marzo co Sonoro Machín, un grupo musical. O día 10 de abril Leti da Taberna, coa obra Enredada. Finalizaríamos o 24 de abril con Okidok, un grupo de mimos belga que en principio a nivel europeo está considerado un dos millores ahora mismo. Polo Día do Pai, as persoas que compren no comercio local entre o día 5 e o 19 de marzo e fagan un gasto total de 30 euros, recibirán gratuitamente unha entrada para Concertaso na Horta de Brais das Hortas, o 28 de marzo no Museo da Gaita de Fol. Veña xentiña, imos facer zumba con movimentos agrícolas, ok?